Antes de que Colón chegase a América, comezou a notar que o mar se enchía de algas, que lle fixo crer que a auga era pouco profunda e que estaban en risco de encallar. En realidade, a zona era profunda e estas algas, sargassum, flotan e son arrastradas pola corrente. Ademais, dá o seu nome a esa zona do Atlántico, o que se lle chama Mar dos Sargazos, máis ou menos na zona do Triángulo das Bermudas. Este é un mar moi peculiar, porque en vez de estar limitado por costas, está limitado por correntes oceánicas. Pois crese que hai no Mar dos Sargazos onde as anguías, guía europea e anguía americana, se reproducen, aínda que ninguén foi capaz de velo. Para engadir misterio á reproducción das anguías, a finais do século XIX, ninguén mira nunca os seus testículos. Así que un estudante de medicina, un tal Sigmund Freud, facendo a súa tesina dixo «Suxéitame o puro», e estivo diseccionando centos de anguías, capturadas en ríos europeos buscando os seus testículos. Pero se atopaba gónadas, eran ovarios, ata que case se deu por vencido para dedicarse á psicoanálise. Dixo, non teñen collóns. Ao final acabou por atopalos, pero veremos por que lle custou tanto. Pero volvendo ao Mar dos Sargazos, Johannes Schmidt percorreu o Atlántico Norte a bordo do Dana en unha expedición financiada pola Fundación Carlsberg. Sí, a da cervexa. O dono da cervexeira era o seu sogro. O Dana levaba unha rede de arrastre e Schmidt atopaba as larvas da anguía, chamadas leptocéfalos, e ia anotando o tamaño e as coordenadas. Ao ir marcando os puntos e os tamaños nun mapa, deuse conta de que se poderían trazar liñas de tamaños similares, sendo máis grandes canto máis lonxe estivesen no Mar dos Sargazos. Isto indicaría que este mar é onde nacen e van crecendo ao alonxarse e achegarse a Europa e o norte de África, arrastradas pola corrente do Golfo. Para crecer, crese que poden alimentarse de partículas de materia orgánica, a chamada neve mariña. Ao chegaren ao talude continental, pasan por unha metamorfose para convertírense en meixóns, que son transparentes, e pasan a moverse serpenteando. Os meixóns atravesan a plataforma continental sen alimentarse ata chegaren a un esteiro, onde comezan a comer pequenos crustáceos. Despois, vanse transformando en angulóns, que están pigmentados. Os angulóns van remontando o río, onde se acaban transformando en anguías amarelas, que son adultas aínda non maduras. Neste punto, aínda non teñen un sexo determinado. A determinación do sexo nas anguías é bastante complexa. Aínda que existen os cromosomas sexuais, por riba diso está o ambiente, e máis concretamente a densidade poboacional. Se hai moitas anguías xuntas, a maioría delas van acabar sendo machos. Entón, ademais de se van a ser machos ou van a ser femias, hai que ver, digamos, a liña temporal do crecemento da anguía. Entón, primeiro, o órgano sexual, a gónada, vai a decidir ou se é femia ou se é un órgano intersexual, que máis adiante acabará sendo órgano masculino. Pero, entón, sendo así, vai haber ovarios antes do que vai haber testículos. E ese podería ser un dos motivos polos que a Freud lle custou tanto atopar os testículos. As anguías amarelas aliméntanse de insectos, pequenos peixes, moluscos. Finalmente, transfórmanse en anguías prateadas, totalmente desenvolvidas e listas para volver ao mar, onde nadarán contra a corrente, posiblemente sen alimentarse para reproducirse e morrer. A situación da anguía é crítica. Reduciuse a súa poboación un 85% dende os anos 80. As causas son múltiples e diversas, moi complexas. Inclúen a contaminación, os cambios nos patróns de correntes, a sobrepesca, un parásito, Anguillicola crassus, e tamén as barreiras á circulación nos ríos, como poden ser os encoros. Se atopa un obstáculo, como un encoro, sobre todo un que estea relativamente cerca da desembocadura, estas vanse concentrar na parte baixa do río, dando unha falsa sensación de que hai moitas. Ademais, como quedan a altas densidades, moitas desenvólvense como machos, quedando poucas femias para ir reproducirse. Ademais, aínda que se cría en piscifactorías, non se conseguiu pechar o seu ciclo en cautividade, polo que é preciso pescar as angulas para obter anguías de acuicultura. Acabades de ver como o ciclo de vida da anguía é longo, misterioso e complexo. O seguinte será o da lamprea, así que estade atentos, suscribidevos á canle e non vos ides perder o ciclo de vida de outra especie super interesante.